Ola rapaces, estou moi contenta de estar de novo en contacto con vos. Dixéronme que tiñades algunhas dúbidas sobre a ciencia e sobre os rodaballos, así que nada, vou intentar contestalas todas e a ver se as solventamos. Parécevos? Veña, imos alá. Cantos anos estudiaste para ser científica? Pois para ser científica tiven que estudiar uns cantos anos, porque unha vez que acabei o instituto tiven que facer unha carreira, que daquela eran 5 anos, e despois facer un máster. Despois aí sí que empecé a dedicarme á investigación. Entón, unha vez que rematei o instituto, ainda tiven que estudiar 7 anos. Cantos anos tiñas cando empezaste a traballar de científica? Pois unha vez que rematei o máster, no laboratorio no que estaba facendo as prácticas, fixeronme un pequeno contrato, e daquela eu tiña 25 anos, que foi a idade que empecei realmente a traballar como científica. Por que che gustan os rodaballos? Faime gracia a pregunta de por que me gustan os rodaballos. Realmente a min gustame moito a natureza, gustame todos os seres vivos e todo o que este, sobre todo, vencellado co mar. A raíz de que rematei os meus estudios e que empecé a traballar en investigación, adiqueime máis á piscifactoría e á acuicultura en xeral. Casualmente aquí en Galicia as especies que máis se cultivan son o lingüedo e o rodaballo. Entón, non é que non me gusten os rodaballos, que me gusta traballar cos rodaballos, pero que traballe con eles foi máis unha situación do destino que unha elección propia. Que comen os rodaballos? Cando os rodaballos están no mar, que é o seu medio natural e o seu medio salvaxe, aliméntanse de peixiños máis pequenos. Pola contra, cando están nas piscifactorías, os operarios que ali traballan danlle uns piensos. É a súa forma de alimentación, como pode pasar con outros animais que se cultivan, como é o caso dos polos. Por que os rodaballos son planos? Todos os seres vivos, para vivir, seguimos unha serie de estrategias e os peixes, concretamente os rodaballos, tamén non son distintos. No caso do medio mariño hai algúns peixes que lles é máis rentable vivir dentro da columna de auga, é dicir, nadando. Sin embargo, hai outros que lles é máis rentable, ben a hora de alimentarse ou ben a hora de protexerse de outros depredadores, prefiren estar no fondo mariño, como é o caso dos peixes planos. O rodaballo é un destes peixes, como ben sabedes, e posee a súa estrategia. Vivir no fondo mariño sálelles rentable. Poden alimentarse con relativa facilidade e, ademais, como son capaces de mimetizarse co fondo, é dicir, camuflarse, pois é unha estrategia que lles sirve para pasar desapercibidos frente a distintos depredadores. Por iso os rodaballos decidiron seguir esa estrategia de quedarse no fondo e, polo tanto, ser peixes planos. Por que hai rodaballos de diferentes cores? Debido a que os rodaballos siguen esa estrategia de vivir no fondo do mar porque é a que máis lle compensa, son capaces de adaptarse a diferentes fondos en canto á cor. Non é o mesmo un fondo no que hai a maior parte é area que un fondo no que tamén hai rochas e, polo tanto, pode ser de outra cor. Os rodaballos son capaces de mimetizarse e poder cambiar a súa cor, o que lle permite camuflarse e así pasar desapercibido frente a outros depredadores e incluso agocharse para cando pasa a súa presa poder atacala. En que auga viven os rodaballos? En auga doce ou salgada? Os rodaballos viven en auga salgada. O seu corpo está adaptado para vivir en auga con altas concentracións de sais.
Os rodaballos dormen. Os rodaballos son moi parecidos a nós. Teñen moitos órganos similares e levan a cabo moitos procesos biolóxicos igual que a nós. E un deles é dormir. Así que sí, os rodaballos durmen. Cantos rodaballos coidan? Nas investigacións que eu fago, normalmente, o número de peixes que emprego, e polo tanto coido, son uns 200 peixes. Sen embargo, na piscifactoría poden chegar a ter varios miles de peixes. Imaginadevos que loucura é iso de coidar tantos peixes? Pois nas plantas da acuicultura son capaces de facelo. Hai que vacinar a todos os rodaballos. Igual que acontece cos seres humanos cando somos, sobre todo, pequenos, sí que hai que vacinar a todos os rodaballos. Da mesma forma, poderán estar sanos e vivir moito tempo estando moi fortes, como nos pasa a nós. Cantos tipos de agullas tes? En función do tamaño dos rodaballos, existen distintos tipos de agullas. Hai nas máis pequenas, medianas e un pouco máis grandes. Sin embargo, as que máis se empregan son as pequenas, porque o rodaballo, igual que pasa cos humanos, é mellor vacinalos cando son pequenos, porque así xa poden estar protexidos e medrar fortes durante toda a súa vida. Como se meten os bichos dentro dos rodaballos? Os parásitos que acaban causando enfermidades nos rodaballos poden penetrar por microferidas, pequenas heridiñas, que poidan ter os peixes sobre a súa superficie debido a que se rozan co tanque, en canto ás piscifactorías. E tamén poden entrar polas branquias, que, como sabedes, é o órgano que empregan os rodaballos e outros peixes para respirar. De que cor son os microbios dos rodaballos? Os parásitos que infectan os rodaballos, que recordaredes que tiñan un nombre moi raro, os filastérides dicentrarqui, son translúcidos. E preguntaredes vos, é que é iso de translúcido? En de que, algún de vos igual xa máis ou menos sabe o que é. Cando colledes unha botella de auga, vedes o que hai do outro lado, verdade? Pois eso poderíase dicir que é translúcido. Quere dicir que non ten un cor e que a través del pódese ver, que é o caso dos filastérides dicentrarqui, os parásitos que infectan o rodaballo. E ti dirás, entonces como fas para velos ao microscopio? Pois realmente, para velos ao microscopio, o que facemos é empregar unha serie de tincións, uns colorantes, que os poñen dun color como entre amarelo oscuro e marrón claro. Esa é a forma que temos de velos ao microscopio, pero é unha moi boa pregunta, porque moitas imaxes vese deste color e a xente pensa que son dese cor, pero realmente é porque empregamos colorantes específicos. En realidade son translúcidos. Por que tenen eses bichos os rodaballos? Os bechos que entran dentro dos rodaballos son tamén seres vivos e necesitan alimentarse. Por iso entran dentro do rodaballo.